Eu tiña intención de non chorar, intentar ir non facelo, non? Non é moito fácil. Si, antes de vos recitar dos testiños, só quería dicir antes dúas cousas. Que quero moito a Yolanda Drey, quero moito ao meu amigo Xosé Nira Vilas. Para min non é un favor, senón unha honra que levare toda a vida. Este é un poema que escribí a miña filla pensando en todos os fillos e fillas de Galicia. E di así: Historia, lingua, Galicia, carta a miña filla. Non fagas caso, filla. Non somos seres extraños, nin vivimos nunha illa. Non lle debemos nada a ninguén, nin choramos unha civilización caída. Somos chama viva da nosa historia, sen cadeiras, sen hipotecas, sen medos na mañá nacida. Non fagas caso, filla. A nosa lingua non é de pedra nin é palabra rendida. A nosas mans son caudal, a nosa verbo río. Podemos soñar o que queiramos e acabar os sonhos cos beizos enchidos. A nosa llada non ten prampesos nin ten que buscar permiso. Somos Galicia, donos de nós, deste intre, das nosas caricias. Non fagas caso, filla. A nosa terra non está morta, está viva. É difícil que os nenos estén moito tempo calados, porque normal son nenos. Hai unha historia que vou contar, que é a historia da lingua, e dirixida a eles, bueno, a eles en especial, pero a todos tamén, porque non podemos deixar de ser nenos. E di así: contan os vellos que houve unha serea que tiña peixes no cabelo e plata na pel, que dos seus beizos nacían fermosas historias nunha lingua que non lembraba ninguén. Contan os vellos que estaba triste por non facerse entender e que por non visto fuxiu río arriba buscando morrer. Que foi dela, que foi dela. Os vellos contan que atopou a súa niña, boa amiga do Cempés, meciñeira no tempo libre, persoa amable e cortés, que en silencio escoitou a súa historia mentre tentaba comprender as belas palabras desa lingua fermosa e triste a vez. Contan os vellos que a súa niña subulla serea non a esquecer, e é por isto que a lingua da nosa fraga Galicia é un eterno canto de mel. Moitísimas grazas.